Neste vídeo vais explicar un exemplo de análise cluster non xerárquica. Teño todo colocado nun cartafol de traballo e abro, como sempre, a partir do proxecto. Vou usar para este exemplo unha chuleta na que teño recopilados os códigos para a cluster non xerárquica, K-means, o método que en particular uso, e vou usar un esquema para ir colocando aí o que necesito. Estes dos ficheiros están dentro do código cluster e código exemplo 1 colocado na web da materia. Configuracións previas, paquetes a usar. Úsanse tamén uns comandos preparados para este tipo de práctica, guardados na ficheiro de código funcións cluster. Ben, entón empezamos co que é a análise. O primeiro é definición do problema e dos obxectivos. A que yo vou aplicar? Podemos ver aquí unha serie de variables que son as que selecciono para o exemplo. Son as variables da evolución de 35 valores do IBEX e o propio valor, medidas con distintos tipos de variables. Vou usar para facer a análise tres variables: curtose, asimetría e coeficiente beta. Reserva as demais para facer análises a posteriori e axudar a coñecer mellor o perfil de cada un dos grupos. Esa é a idea: facer a análise cluster a partir destes tres grupos e ver que se forma. Ao ser unha análise non discriminante, vou necesitar decidir tamén a priori o número de grupos que quero. Normalmente faise por criterios teóricos ou por algún tipo de evaluación previa. Neste caso eu vou usar a información recollida nun cluster xerárquico previo que guardei e do cal decidín que eran tres grupos. Entón, guardei esa información e abrirei na hora para usala neste cluster non xerárquico. Entón, a información primeira que uso dese resultado é que traballarei con tres grupos. En non xerárquico hai que decidir sempre a priori o número de grupos que se necesita. Ben, con isto xa estou facendo tamén unha parte que é o diseño da investigación. O obxectivo era decidir que presentar as variables e decidir que as iba a usar e que quería facer con elas, e o diseño é que vou usar un cluster non xerárquico co método de K-means, que é o máis usado para este tipo de cluster, e que ademais vos decidín que iban ser tres grupos nos que penso dividir os datos. Entón xa será o momento de cargar os datos, que os teño almacenados nun ficheiro neodatos rdata. Ben, aquí están. Teño primeiro estas variables que usarei para análise cluster, os grupos que me saliron na análise previa xerárquica e o resto das variables. Podo separalas chamándolle variables auxiliares para axustarse ao resto do código. E cambio. Un 3 son as variables que se fai ao cluster. Pois a 4 de grupos, e desde a 5 hasta 11 son o resto das variables. Faltame un detalle: os meus datos non se chaman datos listos, chamanse neodatos.
Perfecto, xa teño preparados os datos para empezar a traballar. Unha vez preparados os datos, ou cargados, máis ben, porque van necesitar outra preparación, analizo o cumprimento dos supostos básicos. Dado que é un método descritivo, pois non necesita normalidade, nin a elasticidade, nin as historias habituais que usan os métodos inferenciais, pero sí me vai interesar a multicolinearidade, que non exista relación alta entre as variables, posto que se dúas variables están relacionadas, tenden a agrupar, tenden a montar os grupos en función dos seus valores, e perden importancia os demais. O ideal é que a correlación entre cada unha das variables sea baixa para todas. Da mesma maneira está o problema dos atípicos, porque os atípicos poden afectar a formación de grupos. Entón, é necesario estudiar previamente se existen e ver que problemas poden producir. Ás veces é simplemente que un grupo se forma por un atípico, pero existe a posibilidade de facer a comparación con ese atípico ou sen el, a ver que resultados dá. E se non dá resultados moi cambiantes, mantéñense os grupos igual, mantéñense os atípicos dentro da análise. Finalmente, outra decisión é a de tipificar os datos, porque os datos poden ter dimensións moi distintas, poden ser entre 0 e 1000 ou entre 0 e 1 ou como sea. Entonces os valores máis grandes tenden a facer os grupos, tenden a impoñerse sobre os valores máis pequenos, de aí que sea interesante tipificalos para equilibralo. De todas formas, é o recomendable, moi recomendable, pero pode haber excepcións, pode haber ocasións nas que si nos interese manter eses valores para ver como funcionan na análise. Entón, na práctica, para a correlación entre variables é moi cómodo un correlograma que está na library Corplot. Se o carguei ao principio, se non me equivoco, sí. Infórmame que a correlación é baixa. A máis alta é a de menos 0,11 entre a simetría e beta. Entón, vanse influir pouco entre si as variables. Atípicos, diagramas de caixa. Aquí vemos o problema das dimensións. A cortose toma valores moito máis grandes que as outras dúas variables. Por lo tanto, vou facer tamén os diagramas de caixa para a simetría de beta por separado. En principio, na cortose que se ve que hai dous atípicos. Vou nos deixar porque podo supoñer que porque é unha distribución con colas grandes e quizáis non me afecten demasiado. Se ese problema a posteriori refaría o estudio, pero vese claramente que cortose é unha variable con moita simetría á dereita. De feito, non hai valores con cortose negativa. Ben, que pasa cas outras dúas? Mais ou menos xa se ve, pero vese máis claramente se o aumentamos. Valores beta, todos positivos, sen atípicos, e na asimetría se hai 4 valores atípicos, 2 arriba e 2 abaixo. Tamén parece ser que forman parte dunha distribución con colas largas, grandes. Bueno manter. De feito, posiblemente me acaben formando un grupo estes 4 valores. Debería decidir a posteriori se refacer o traballo con sin eses datos ou simplemente modificar o número de grupos. Pero en principio pareceme aceptable probar. E finalmente tipificar os datos para empezar a calcular. O que vou facer é manter o obxecto variables cos valores orixinais para despois facer
análise dos grupos. E vou crear un obxecto variables tipificadas, variables scale. Ademais vou dar a estrutura de data frame, porque para algúns códigos necesito que as variables teñan estrutura de data frame. Entón agora xa podría empezar cos cálculos. Para os cálculos o primeiro que necesito é as sementes. Os puntos ao redor dos cales se van ir agrupando os individuos para formar os clústeres. Hai varias posibilidades. Podo deixar que se escollan aleatoriamente, podo decidir o seu máis ou menos a dedo, máis ou menos por criterios técnicos. Podo tamén facer o que vou facer neste caso, usar unha análise xerárquica previa para calcular os centroides e usalos, os centroides para cada grupo, e usalos como semente para a nova análise non xerárquica. Copio. En principio, con dado que vou usar as variables tipificadas, os centroides para os cálculos deben ser que as variables tipificadas. Fago os cálculos e podo ver aí os resultados. Ben, a partir de aquí xa podo facer os cálculos, introducindo esta información. Os cálculos fanse co comando kmains de rbase, de R básico. Variables, sementes. Ben, aquí dame un fallo que o deixe pasar para que, por si acaso vos sale a vos. Como resulta que teño as variables orixinais e os centroides con variables tipificadas, non me dan ningún resultado, posto que se relacionan moi pouco. Pero iso era porque, como vos dixen antes, quero usar as variables tipificadas. Entonces ten que haber coherencia. Variables tipificadas, centroides calculadas con esas variables tipificadas. Ahora sí me sai un resultado, que ainda non vemos como é. Pero de momento, algúns pasos. Guardar xa o resultado para cálculos posteriores. Vou chamar grupos 2 e vou no guardar no data frame neodatos para ter aí todo almacenado. E calculase dándolle a estrutura de factor os grupos que produceu este cálculo. Vedes que en neodatos aparece ao final unha nova columna. Ben, agora coñecer o resultado e de paso interpretalo. Podemos ver, por exemplo, os centroides dos novos grupos. Salen automáticamente porque os proporciona o propio resultado. Centers dentro do resultado CL1. Son en variables tipificadas. Podemos facer a comparación cas variables tipificadas que tiñamos do resultado anterior. Vemos que cambios xa hai, porque o terceiro grupo agora ten unha cortosa ainda máis grande e pasou de ser a simetría negativa a positiva, e a beta incluso máis negativa do que era. Por menos vemos que se produciron cambios. Nesta interpretación imos ver, por exemplo, algunhas gráficas que nos visualizarán mellor o que pasou. Tamén podemos facer o cálculo dos centroides usando as variables en tipificar, porque ao mellor usando os datos orixinais a información é máis interesante. Podemos sacar do cálculo que fixemos antes dos centroides, simplemente con esta parte, dado que non o queremos guardar en ningún lado,
aquí se ve usando os propios datos das variables. De todas formas, cometí un fallo porque guardei os resultados en grupos 2. Grupos era os do resultado anterior. Aquí se ve. Vale. Podríase comparar con resultados anteriores e dar esa información. Eu sigo para adiante probando cousas. Comparar entre dúas variables. Diagrama de dispersión ou matriz de dispersión porque vou facelo entre dúas variables para todas as variables que teño. Este comando. No exemplo de xerárquico tiña un comando creado para facelo usar o directamente de R. E aquí se ve o que hai. Que hai? Pois que o grupo 3 só me queda un dato. Realmente non, se quería 3 grupos non é un bo resultado, porque me creou 2 e un atípico. De todas formas, podo ver por que este grupo. Realmente porque a asimetría positiva é o que fai separar dos demais, é o que o convirte en algo tan diferente. Despois o resto separa o coeficiente beta en dúas partes. Os de menos beta, beta menor e beta maior. É a información que me está dando esta gráfica. Podo facer o mismo con ggplot por pares de valores. Neodatos sí, cortose, beta, vou facelo por simetría, creo que sería máis diferente. Efectivamente, ao terceiro grupo aparece un punto solitario, un algo aparte, que tamén podría ser un criterio, buscar os 4 grupos, un que fose este aparte e ver como me separaba estes dous. Pero en principio, con este resultado parece máis satisfactorio que obtuve en xerárquico. Ben, podría facer unha matriz de dispersión con ggplot, pero haber un grupo que só ten un dato non iba a funcionar este código, por tanto salto. Entón quedaríame a validación. Validación teria que probar, por exemplo, separando en submostras. O que pasa que é complicado con tan poucos datos. Ou comparando con outros métodos cluster e ver a estabilidade dos resultados. De todas formas, non o vou incluir nestes análises. O único que me quedaría guardar este resultado por se quero facer un análise a posteriori. Como teño todo en neodatos, simplemente darlle un nome. E con isto está rematada esta análise. Faltaría, se me interesase, usar variables diferentes deste análise para completar o perfil dos grupos, pero eso sería en todo caso algo de outro vídeo.